de producción de galletas ecolóxicas de Chantada vai empezar a comercializar galletas mariñeiras con algas. Entre os ingredientes do produto figuran fariñas de algas Wakame cun alto contido de fibra e de nutrientes. Estas galletas mariñeiras e ecolóxicas con algas comezarán a comercializarse no mes de maio. O produto foi ideado por unha empresa de Chantada que xa ten no mercado as chamadas galletas mariñeiras. Baseadas nunha receita do século XV, só teñen un 2% de humidade, polo que se conservan ata un ano. Chegaron á conclusión de que un pan seco e delgado, sin humedad, que se lles podía conservar nos barcos, non? E daí ven a idea das galletas mariñeiras. Non é exactamente que se imitar a fórmula antigua, non? Senón unha adaptación desa idea, non? Aos tempos de agora, claro. As novas galletas mariñeiras ecolóxicas e con algas teñen entre os seus ingredientes aceite de oliva virxe extra e máis fariñas de Wakame, unha alga cun alto contido en fibra e en nutrientes. Fixemos probas con alga nori, con Wakame e con leituga de mar, non? Ao final decantámonos por a Wakame porque é un tipo de alga que ten un aporte importante de fibra alimenticia e ao mesmo tempo proteína e minerais, non? Entón, incluso a nivel de sabor, é unha alga suave. Unha vez no mercado, as galletas mariñeiras con algas poderán adquirirse por €1